feito de terra das explotacións agrarias. Comezo con unha pequena introducción, a justificación do traballo. Hai de decir que hai unha falta de eficiencia das explotacións agrarias galegas, que realiza unha forte inversión en maquinarias, gasoil, pensos e forraxes, e, sen embargo, a productividade non está á altura desas inversións. Entón, por que ocorre isto? Un dos motivos polos que pode ocurrir, pois é porque a base territorial sobre a que se traballa é ineficiente. E a base territorial de Galicia está caracterizada por estes tres factores: unha superficie reducida de salto de explotación, 8,6 hectáreas de media en Galicia, segundo o INE de 2007, un subaproveitamento de moitas das parcelas e unha fragmentación parcelaria a tres niveis: a propiedade, a nivel da propiedade, parcela e uso. Aí temos tamén unha imaxe, un parcelado dividido a 7 hectáreas que hai moitas fincas. Nos últimos anos estamos nunha crise do sector gandeiro, e actualmente máis, nos prezos baixos do leite, e a situación da agricultura rural está nunha situación desde hace anos de diminución da poboación. Entón, estes dous factores, e outros moitos seguramente, provocan que as explotacións agrarias en Galicia baixaran moito desde 1999 a 2009, aproximadamente un tercio. Entón, xurden iniciativas como pode ser o Banco de Terras de Galicia, que trata de poñer en contacto gandeiro e mandante con o propietario de terras. Sintetizando o que acabo de dicir, con o objetivo do sector gandeiro, a falta de eficiencia das explotacións, iniciativas como o Banco de Terras de Galicia, a liberalización de terras polo peche de explotacións, posto que indicaría que a mobilidade de terras sería máis aceitada, e, sen embargo, non é así. Que factores impiden, entón, esta mobilidade? Os obxectivos do traballo son atopar os obstáculos, as murallas que ten o gandeiro a hora de acceder á terra, e ao mesmo tempo as preferencias do gandeiro, as características como a parcela debe ter para ser atractiva para eles. E, por outra banda, as razóns para non intensificar aquelas parcelas que xa están dentro da súa base territorial. Temos uns postos de partida que serían os gandeiros que declaran pactos de demanda en terra e que existen parcelas na súa zona que cumplen os requisitos de demanda destes, e tamén que as explotacións gandeiras declaran moito pasto arbustivo. O 20% da superficie declarada polos agricultores en 2011 era pasto arbustivo, e este pasto arbustivo atópase xeralmente nun estado de subaproveitamento. A área de estudio serían os concellos de Castroverde e Valina, en Lugo, onde a gandería é a base da economía, como en moitos concellos aquí do interior. Xa a metodoloxía utilizanse enquisas como única fonte de información, divídese en deseño da enquisa, a verificación e a análise das respostas. No deseño, realízase unha mostra representativa de titulares de explotacións gandeiras de vacún que declaran a PAC no 2013. Dase un enfoque cualitativo onde predominan as cuestións abertas e discuten os puntos de análisis con técnicos da OAC. No fondo son os que están en maior contacto cos gandeiros e cos seus produtos. Unha vez que está diseñada, realízase na Oficina Agraria Comarcal de Castroverde, onde os gandeiros teñan que pasar pola oficina para entregar a PAC nos últimos días. E son escollidos ao azar, en que xa se 22 gandeiros, máis a técnica da OAC, máis un declarante de pago. Unha vez realizada a enquisa, para analizala, a metodoloxía sería tratar de cubrir estes 4 peldaños. O primeiro sería que está sucedendo, despois por que está sucedendo, a quen está sucedendo, se sucede solamente a un tipo de perfil de gandeiro ou é unha problemática xeralizada, e despois as incoherencias a nivel da realidade percibida ou simplemente as mesmas respostas dun mesmo gandeiro. Xa os resultados xerais teñen que o 60% dos inquisados, só o 60% dos inquisados está a acreditar na actualidade, o 63% accederon a cando menos unha parcela nos últimos 3 anos, e hai unha forte variabilidade tanto nos perfis dos gandeiros como entre parroquias. Resultados con respecto aos obstáculos de acceso á terra: o primeiro sería a baixa capacidade adquisitiva das explotacións sobre todo pequenas, con falta de relevo xeracional, e a veces que na que a gandería é a segunda actividade económica. Entón, non se permiten comprar máis terras porque debido aos gastos que teñen. E, por outra parte, a obrigatoriedade, que serían as explotacións superiores a 60 cabezas de gando, técnicos da oficina,
máis involucrados no sector, que queren ser menos dependentes do precio do leite, entón, compran máis fincas. Outros obstáculos serían os prezos elevados. Vemos que os prezos de arrendamento van desde 200 a 600 euros, e de venda desde 4.000 a 15.000, hai moita variabilidade entre parroquias. Chama a atención tamén que haxa un alto porcentaxe que non sepa ni decir un precio orientativo. Estes prezos das parcelas son bastante subjetivos. Vemos no gráfico da dereita o número de persoas que citan cada factor, e vemos que un arrendamento, por exemplo, a demanda dentro da mesma parroquia destaca tamén o beneficio que se agrada ao arrendatario, a situación, a calidade do terreo. En venda tamén o beneficio que se agrada ao comprador, o apego á terra, calidade do terreo, varios. E chama a atención o porcentaxe de xente de carne usada. Sabes? Arrendamento 25% no sábado, no caso de venda, é lógico, o 50%. O seguinte obstáculo sería a competencia. O 50% de todo. Sería a competencia entre, algunhas parroquias, hai moita demanda, as explotacións máis intensificadas deixan fora do mercado as máis pequenas. Despois tamén parece un casillado en que alguna parroquia hai oferta e non hai demanda, entón, se mira que a oferta está relativamente longe da demanda en algunos casos, relativamente longe porque son parroquias vecinas. Outro obstáculo sería a competencia con outros usos, ben seña a produción forestal ou de segunda vivenda. A produción forestal, decir que houve subvencións para a forestación de terras agrícolas, a administración tampouco podemos ser tanto nos agros, tampouco hai denuncias entre vecinos cando isto ocorre. Fiscalidade base da terra, unha fiscalidade asumible, hai unha desvinculación entre os impostos e o uso. Os que están gris son frases collidas directamente das enquisas, para ver máis ao longo da presentación. É dicir que hai unha desvinculación entre os impostos, porque a toda a terra se poña a mato, non vas pagar máis. Sí que aparece na lei, recollido na lei de mobilidade de terras, a posibilidade de árbitro de abandono, pero tamén unha definición de vivo de abandono, Outro obstáculo sería o apego á terra, como debilidade, custou moito conseguir as terras, é unha especie de prestigio social, sobre todo en xente máis maior, e non tan maior tamén. Despois tamén hai algún casillado de apego á terra como fortaleza, porque telas abandonadas e que non tenes cariño. Outro obstáculo sería o tratamento das terras como unha reserva, pois se os fillos ou mesmo os donos das terras teñen que volver á agricultura en algún momento, hai esa mentalidade. Despois estes tres, información da propiedade, propietarios desconocidos ou ausentes, só se dá información a propietarios colindantes, tamén en moitos casos hai problemas de heranzas ou varios propietarios, malas relacións entre veciños, como problemas de lindes, convivencia de gandeiros en aguas rurais. Despois os arrendamentos tamén, hai inseguridade nos arrendamentos, as explotacións pequenas, pois, normalmente non existen contrato, isto condiciona o aproveitamento. As explotacións intensificadas sí que teñen contrato porque realizan inversións máis fortes, pero, moitas veces exigir contrato provoca das negociacións. E o troco de parcelas tamén hai normalmente desacordos bastante difíciles entre as distintas calidades de terra, situación ou superficie, e é bastante difícil. Despois, a administración tamén sinala que hai unha pasividade. Isto se comenta co Banco de Terras, que o Banco de Terras de Galicia, o 25% da población inquisada non coñece o ben asistencia ou o ben funcionamento. Entón, precisan unha maior divulgación e maior inclusión de terras. Comentando que por Castro Verde, por exemplo, había as terras que estaban no Banco de Terras eran moi dependentes ou as peores, terras que eran atractivas, que non eran despois o que buscan. Deficiencias nas políticas agrarias da Unión Europea, hai unha desvinculación entre o cobro de axudas e a actividade agraria, a zoología, a anterior PAC, o tema de pagamento único que provocaba a obtención de terras. E, por último, o último obstáculo de acceso a terras serían as fincas disponibles non son atractivas. Entón, aquí entra a pregunta de que características se fixan os gandeiros. Os gandeiros fixaríanse nestas 6, na distancia de explotación, na superficie mínima reglamentaria, polo menos, no precio, na calidade da terra,
aplicación multimedia positiva dos resultados, aparecen os obstáculos que impiden que os gandeiros aproveiten de maneira máis intensiva as parcelas que xa gestionan. Decir que o 10% da superficie declarada polos indicados na PAC do 2013 é pasto arbustivo. Decir tamén que os 50% dos gandeiros enquisados teñen alguna parcela amatorrilla sen declarar. Estas parcelas amatorrillas están sen declarar porque son pasto arbustivo, non son útiles para declarar, e son por estes 4 motivos: por pendente bastante pronunciada, creo que era un 40%, algúns, eso é demasiado, e superficie pequena, accesos malos ou distancia afastada da explotación. Despois tamén hai algúns motivos secundarios, como poden ser pequenas e pegadas a plantacións forestais, ou que haxa problemas de lindes, ou que o custo de preparación que suporía poñelas en producción, isto máis ben para explotacións pequenas, ou prados húmidos, ou mesmo que había caballos salvaxes en alguma parroquia determinada. E como conclusións, sinalar que hai unha forte variabilidade entre os perfiles dos gandeiros e parroquias, como dixen antes, que os motivos polos que non se traballan as fincas subaproveitadas e as gestionadas adoitan ser opostos ás preferencias dos agricultores, e que rebate algúns dos nosos supostos de partida, que só o 60% das explotacións demandan terra, nos pensábamos que eran todas, e non en todas as parroquias hai terras liberadas disponibles. Hai unha baixa mobilidade de terras, provocadas polos fatores que vimos ao longo da presentación, e imposible unha mobilidade xeitada sobre o mercado. Faría falta unha maior intervención